Concello y Asociación de Teletaxis de Ourense firmaban esta mañana un convenio de colaboración que permitirá a los taxistas instalar un total de 12 cabinas en las diferentes paradas de la ciudad con las que mejorar sus condiciones de trabajo y el servicio que ofrecen. Para ello recibirán 30.000 euros. Desde esta Concellería sempre estamos pensando en mellorar os servicios públicos, en que teñan máis calidade, que teña mellor presencia pública tamén, e se podemos, en algún caso, como é o presente, de manter unha fórmula de colaborar para que se manteña o que é un servicio de 24 horas que dá axilidade aos taxis e mellor servicio á ciudadanía, pois tratamos de facelo. En la actualidad la asociación está integrada por 105 taxis. El servicio es de 24 horas y viene recibiendo al año una media de 200.000 llamadas. É unha reivindicación que xa levábamos moito tempo facéndoa, que como servicio público pois non estábamos tindo as correspondentes o que pensábamos que era unha axuda por parte da administración local, e agora pois a través deste convenio pois vamos a empezar a traballar a mellorar no que é nas cabinas de teléfonos que vamos colocar por toda a cidade e a axudar a manter o que é a central de teletaxi.